Moi boa tarde. Vamos a ver se vai desta. Nada, tal e como vos prometín, quería comentarvos un pouco as impresións da miña viaxe a Escocia. Como sabedes, estivemos esta semana pasada. Había xa bastante tempo que por razóns de restriccións pois non visitábamos a terra escocesa. Quería comentarvos, sobre todo hoxe, porque hoxe hubo aparentemente un gran anuncio por parte da primeira ministra Nicola Sturgeon. Primeiro de nada, quería comentarvos que se nota moito se aquí notamos o aumento dos precios, que está todo carísimo, que hai unha recesión, ou estamos empezando cunha recesión. Alá en Escocia o que notamos é que se xuntaron dúas circunstancias pois moi complicadas. Primeiro, sen dúbida, o Brexit. O Brexit que provocou, sobre todo para o sector de servicios e de sector primario, de pesca, agricultura, gandería, provocou un caos, un desastre. Todas as exportacións á Unión Europea sufriron pois toda unha serie de batacazos tremenda. Aí están as imaxes pois, de todos os camións na fronteira, xa que evidentemente, tal e como fixeron as cousas, agora pasar produto de primeira, pois produto do sector primario, como é a pesca ou gandería, carne, pescado, sobre todo lácteos, requiren pois moitísima máis burocracia e hai cousas que está prohibidas pois comerciar na Unión Europea. Seguimos co tema da negociación coa Unión Europea agora precisamente pois coas últimas eleccións en Norte de Irlanda, que onde sabedes que os acordos de Venres Santo deberían ou teñen unha particular protección por parte da Unión Europea, e Boris Johnson pois xa empezou con Theresa May, pero Boris Johnson está completamente tomando partido pois pola parte máis unionista. Iso vai provocar graves problemas a moitos niveles. Entonces, o que ven xa para pronto é unha recesión. Comentábamos en Escocia que están tendo un montón de problemas de suministro, non tanto nos supermercados, que si en Inglaterra si se viron situacións e imaxenes de supermercados baleiros con carencia de produtos de primeira necesidade e demais. Estaba vendo, polo que me comentaba, moitísima incremento de problemas de suicidios, problemas mentales, a enfermedade mental, a depresión, non só co Brexit, sino coa pandemia. Os efectos nótanse e, claro, aquí polo menos temos sol, ou polo menos máis sol, alá o tempo, desde logo, non acompaña, sobre todo en inverno, non? Entón, sí que se nota un ambiente pois como de tristura. É curioso porque eu comparaba coas restriccións que hubo aquí, que foron moitísimo máis severas. A xente aínda estamos superando pois todo este proceso dos confinamentos, das restriccións, das campañas de medo. E a isto se lle xunta no Reino Unido pois que está o tema da guerra con Ucrania, o belicismo do Reino Unido e as implicacións en conflitos armados son enormes. Entonces o que hai é moitísimo medo incluso a un ataque directo a Reino Unido. Hai incluso críticas moi grandes. Unha das cousas que vos quería comentar, críticas moi grandes o incremento pro belicista e pro OTAN que está habendo incluso en Escocia, onde tradicionalmente hai un movimento dentro do propio movimento independentista. A tendencia é completamente antinuclear e antibelicista, e a postura que está
asumindo o SNP, o Scottish National Party, pois está cando menos chamando a atención. Polo tanto, nada, temos voo directo dende Santiago a Edimburgo, eso foi un paso e un paso, a conexión Galicia-Escocia pois gana moito con iso. Eu vos recomendo que se podedes viaxedes a Escocia para ver in situ o que vos estou contando. E agora vamos xa co tema da independencia de Escocia. Nesta semana que foi intensísima, non paramos, a verdade, entre os reencontros coa familia, que eran moi necesarios, pero tamén reencontros con contactos meus que son proindependentistas, que levan toda a vida traballando pola independencia de Escocia, que pertencen ao movemento independentista. E desgraciadamente teño que decirvos que son moi pesimistas, e son moi pesimistas pese a todas os titulares que estades vendo agora con respecto a ese mandato para un segundo referendo. Eu dende esta páxina veño comentando que hai unha crítica moi grande á primeira ministra Nicola Sturgeon pola falta de acción, e efectivamente hai un problema enorme coa falta de acción, especificamente en momentos como cando se iba a facer efectivo o Brexit, con un mandato claro nas eleccións de 2015, onde si Escocia era arrastrada da Unión Europea a forza polo goberno de Londres, habería un segundo referendo de independencia. E ese era o compromiso da primeira ministra Nicola Sturgeon, que antes de que fora efectivo o Brexit, e iso sería en 2016-2017, logo se foi prorrogando as negociacións, pero os escoceses terían a posibilidade de decidir se querían manterse dentro de Reino Unido ou querían manterse dentro ou fora da Unión Europea, máis ben dentro da Unión Europea como país independiente. Entonces, eu, ante todo, vos decía que tiveras un pouco de cuidado cando vexades os titulares de prensa, sobre todo con que Escocia plantexa un segundo referendo de independencia e anuncia contactos ca Unión Europea. Isto foi en 2016. En 2016, había moitísimas expectativas de que, e de feito hubo anuncios de un novo documento, Scotland in Europe. En 2017 o Parlamento escocés aprobou impulsar un segundo referendo. É dicir, hubo movementos incluso para facer a lei de referendos, é dicir, sí que se deron pasos, pero eran pasos como moi tímidos, non? Eran pasos ante situacións claras, como era o tema de como era romper totalmente coa Unión Europea cando os escoceses votaron maioritariamente por manterse dentro da Unión Europea, e sabían o que lles viña en riba, sabía que iba a haber unha retención de competencias por parte de Londres, competencias que xa pertencían ao Parlamento escocés, e que con ese abandono da Unión Europea todas esas competencias non iban directamente ao Parlamento escocés, non volverían directamente ao Parlamento escocés, senón que o que lle chamaban power grab a retivo e a sigue retendo Londres, co cual ese Parlamento máis poderoso que lle decían que iba a haber 2014 lle prometeu Cameron que iban a ter o Parlamento máis poderoso de Europa e con máis competencias de Europa, agora está minimizado totalmente. E o único que lles protexe un pouco é que Escocia ten un sistema legal distinto, que era bastante protector dos dereitos fundamentales dos escoceses, é dicir, que aí incluso a monarquía
é susceptible de ser xulgada por actos delictivos, cousa que non pasa en Inglaterra, por exemplo, pero que tamén Westminster está en proceso de cambiar todo eso, están cambiando actas de dereitos humanos, están cambiando a acta legal para facer unha sola legislación dunha sola nación, é dicir, recentralizar todo, co cual incluso cuestións que se mantiñan dende a acta da Unión, dende o inicio, dende que Escocia e Inglaterra firmaron a acta da Unión, pois agora van desaparecer. E por eso o movimento independentista azuza tanto a Nicola Sturgeon. A que está esperando? Por que estivo esperando? Leva máis de 7 anos no poder. Por que tivo que esperar tanto? Por que tivo que esperar tanto cando tiña xa 4 ou 5 mandatos ganados nas urnas para realizar un segundo referendo de independencia? Hai, precisamente desa falta de acción naceu o Alba Party e por esa falta de acción All Under One Banner, todos baixo unha bandeira, continúa coas súas manifestacións, continúa coas súas marchas, hai organizacións que están empezando a montar pois incluso actividades ou eventos para que o movemento independentista non morra de aburrimento e este preparado sempre, pero é sempre ese agotamento de estar en tensión esperando a que se convoque un referendo. E nunca hai unha data, e ese é o problema que pasa agora mesmo con Nicola Sturgeon. Hoxe, Nicola Sturgeon estaba anunciando unha nova campaña, un novo impulso para unha campaña de independencia e o problema é que é simplemente o anuncio de novos documentos para facer o caso para a independencia, para dar argumentos para a independencia. Cousas que xa se fixeron antes, porque desde logo non mudan demasiado con respecto ao que xa se falou, o que era o papel blanco, o libro blanco do primeiro referendo, si actualizados, se queredes, co tema do Brexit, pero seguimos sin data. Entonces, hai moita crítica incluso o The National, o único xornal pro-independentista. Hai unha burla enorme, porque se vemos todas as portadas que fixo o The National, agora é o momento, agora IndieRef, xa estamos, agora se vai empezar, un anuncio fantástico, e entonces é como sempre, como os anuncios que se fan na televisión para manter a tensión, pero que realmente cando volves e te dicen os vamos a decir a vuelta de publicidade, bueno, pois eso é o que está pasando un pouco co The National, que é o que está pasando con Nicola Sturgeon. Intención de facer un segundo referéndum? Eso está aí, é dicir, eso está nos programas electorales, pero a cuestión é que non hai acción e sempre está o mesmo debate, é dicir, van pedir ou non van pedir permiso a Westminster, se van pedir unha orden tercera ou da sección 30. Si está claro, e sempre o dicen, que o segundo referendo de independencia ten que ser legal, porque queren buscar legitimidade en Europa. Si é certo que siguen con contactos, o goberno escocés sigue con contactos en Bruselas, pero hai moita desconfianza, hai moito pesimismo. Hai moita xente que apoiaba a Nicola Sturgeon dende o primeiro momento, está moi desinflada. A min me quedou unha sensación de Pedrito e el Lobo, non? De que non se creen hasta que non haxa unha data e hasta que non haxa unha aprobación da lei de referéndum no Parlamento escocés, ninguén vai dar por certo que vai haber un segundo referéndum.
Hai xente que nos comentarios sempre pon cenouras, non? Como a cenoura que se lle pon o burro, e realmente hai unhas críticas moi fortes, sobre todo en redes sociales. E despois hai outra cousa que lles preocupa moito a xente que son incluso do Scottish National Party, e lles preocupa, primeiro, a falta de democracia interna dentro do partido. Preocúpalles moito que o Scottish National Party fora o único partido que non fixo unha conferencia presencial, senón que mantiveron as conferencias online, con unhas restriccións á hora de intervir pois moi molestas, moi sospeitosas. Hai un malestar incluso en xente que leva toda a vida no Scottish National Party, que é preocupante. Hai unha crítica incluso do liderado actual, e o que hai unha molestia enorme, primeiro polo ataque que se fixo ou as trabas que se lle poñen a xente como tan valiosa como Joanna Cherry, para que puidera estar no Parlamento Escocés e pudera acceder a ser deputada do Parlamento Escocés para poder traballar millor na lei de referendos. Joanna Cherry é unha persona que, bueno, unha xuíza de sala, é unha abogada excepcional, é a persona que venceu o goberno británico cando cando pretenderon saltarse a norma nas negociacións de Brexit, e é unha persona que ten ademais un concepto moi claro do que son os dereitos fundamentales, dos dereitos dos traballadores, dos dereitos das mulleres. É unha muller que quería acceder e que quería participar e quería ser deputada do Parlamento Escocés, e sospeitosamente lle trabaron constantemente os pasos que daba, e non só para entrar no Parlamento Escocés ou para acceder e presentarse como candidata a diputada no Parlamento Escocés, senón tamén que a degradaron en Westminster, cando ten un peso específico, é das persoas millor preparadas do Scottish National Party, co cual e poñen a xente ao mando, ou xente como voceiros, que realmente non teñen calidade para estar aí. E é unha cousa que chama moitísimo a atención, e é unha cousa que molesta moito. Tamén a falta de focalizar, a tendencia que ten o SNP de focalizar as súas políticas en debates que non son prioritarios, e da mala xestión que se está facendo. Según algúns contactos meus, o que decían é que o partido estaba virando a dereita totalmente, e que non lle sorprendía que houbera moita xente que lle chamaran novos laboristas. Sabedes que o Partido Laborista en Escocia fracasou totalmente precisamente por abandonar os seus fundamentos progresistas e de defensa dos traballadores. Bueno, pois algo semellante está pasando co SNP. Tamén o tema do abandono da Lei de Igualdade de 2010, e o tema das mulleres. Hai unha tendencia a censurar voces, hai unha tendencia a censurar a quen critica, quen presenta críticas, e a verdade é que é un pouco lamentable todo o panorama que hai. Por eso, cada vez que Nicola Sturgeon presenta un novo documento para a independencia, veredes que, claro, que se recibe con alegría e dice, desta vez vai, ou desta vez nos movemos, pero non é así. Entonces, eu sería, cando menos, moi prudente. Houbo unha persoa coa que estou en contacto dende hai moitos anos, que é moi boa analista, que me comentaba que o que pensaba que iba a pasar é que se faría un referendo consultivo,
pero que tal e como están as cousas, terían que testalo nos tribunales europeos, nos tribunales internacionales, e que era moi pesimista de que lle deran a razón a Escocia e que en 2025-2026 volverían a estar outra vez na mesma dinámica. Co cual, o panorama non é moi halagador. Eu teño dito moitas veces que hasta que non vexa unha data, o sea, a lei de referendos específica para ese referendo aprobada polo Parlamento escocés con unha data específica, eu non vou dar por bo ningún anuncio de Nicola Sturgeon, ningún anuncio. Ela dixo na conferencia de prensa de hoxe que en breve fará unha declaración maior no Parlamento escocés, pero tamén tende en conta que en nada empeza o tempo vacacional, o Parlamento pecha e non sabemos cando vai ser, moi pronto. Moita xente que deixou o Scottish National Party, que está agora pois, ou en outros partidos, ou que está no Alba Party, ou que está sen estar noutros partidos, que sigue participando de eventos pro-independentistas, están moi desesperados porque pensan que non vai ser posible, que non vai seguir adiante con eso. Pensan que utilizan a independencia como como un reclamo electoral, e sí que é certo que a presencia constante de Alex Salmond, que foi o único primeiro ministro que acadou un referendo de independencia, que o levou a cabo, que foi capaz de presionar a Westminster e poñer as condicións, ser capaz de conseguir o acordo de Edimburgo, está presionando moito e está metendo esa presión a Nicola Sturgeon, co cual moita xente pensa que o anuncio de hoxe ten moito que ver con esa presión que se lle está metendo a nivel mediático e a nivel de activismo de base. Pero, bueno, eu xa vos digo, aínda que os titulares falan de que vai haber un referendo en 2023, eu collería todo con pinzas, esperaría un pouco, pausaría un pouco e esperaría a ver que todo sexa oficial e que isto non sexa máis que un reclamo electoral, porque é posible que haxa eleccións xerais outra vez en Westminster pronto. E esa, desgraciadamente, é a impresión que teño eu do que pasou en Escocia, non? É dicir, o que está pasando en Escocia. Eu, que fun moi fan de Nicola Sturgeon, empecé a decepcionarme moito cando os primeiros anuncios de que se iba a facer un segundo referendo de independencia, especialmente cando iba a acontecer o do Brexit, esa conferencia internacional na que suxeriron que iba a dar unha data e era a punto, estaban a piques de ser efectivo o Brexit, era o momento, e a conferencia de prensa foron palabras vacías, sin contido, repetindo 40 veces o que dixo. De feito, este artigo de Carlos Fresneda de 2019, o titular é Nicola Sturgeon impulsará un segundo referendo en Escocia antes de maio do 2021, o sea que xa vedes. O sea que calma con todo e a ver que pasa. Imos vendo a ver que pasa. Algo positivo do que está pasando en Escocia, bueno, pois que hai xente, sobre todo activismo de base, que están tratando de organizarse, porque o que non queren é un debate entre Nicola Sturgeon e Alex Salmond. O que queren é unificar o movemento pro-independentista, e é algo que van a intentar facer pois, con eventos onde participen todas as organizacións pro-independentistas, partidos pro-independentistas. Hubo un evento onde estivo, agora non me acordo do nome, pero era un deputado do SNP, estuvo Alex Salmond, estuvo Robin McAlpine
estuvo do Partido Escocés Independentista, hai varios partidos, hai varias organizacións, o evento estivo moi ben, foi moi interesante, e iso é o que queren promover, queren de alguna forma dinamizar e empezar a xuntar, porque evidentemente cando se forma un partido, cando Alex Salmond montou o Alba Party, foi moi mal recibido polo SNP, evidentemente, foi moi mal recibido por activismo do SNP, e como eu lle decía a un amigo meu, e digo, se en algún momento tendes que pelexar pola independencia, non vos queda máis remedio que traballar a todos xuntos e deixar esas rencillas, esas pelexas aparte, e así mesmo é. Bueno, e nada máis, eso é o que está pasando en Escocia, eso, con moita calma todo, con moita prudencia, o gallá me equivoque e o gallá xa pronto un anuncio con unha data e con un plan de acción por parte de Nicola Sturgeon, pero moito me temo que aínda vamos tardar en ver un segundo referendo de independencia en Escocia. E de momento nada máis. Era a actualización que vos tiña preparada e a actualización que vos tiña prometido, e vexovos pronto. Recordade que hai actividades da plataforma contra a OTAN, tendes na miña páxina, no meu Telegram, tendes do mundo de Pilar Aimara, tendes as programacións e os cartéis para que podades participar se queredes, vale? Veña, chao.